Néstor e Alberto Escolano, campións da Palmeira Cup de fútbolei. Unha vintena de xogadores participaron neste campeonato que desta ocasión tivo que cambiar de escenario. Un deporte que comeza a despuntar en Galicia e quere ter o seu eco na comarca protagonizou o calendario deportivo do sábado. O fútbolei estaba previsto que se desenvolvera na Praia da Corna a Palmeira Cup, pero finalmente tivo que trasladarse a Cabío e a pesar deste cambio, a organización destacou o bo funcionamento da competición. Estamos moi contentos porque o tempo acompañou moitísimo, hai unha lixeira brisa, hai calor, o espectáculo do sitio é increíble e temos que agradecer moito ao Concello da Pobra porque nos rescatou a última hora, que Costas denegounos o permiso a última hora, habendo pedido pois con bastante antelación, entonces deixounos un pouquiño no aire. Entonces, na Playa da Corna, que iba a ser o primeiro emplazamento do torneo. Entonces, o Concello da Pobra prestounos estas instalacións, estamos agradecidísimos, seguimos, como sempre, moi agradecidos ao Concello de Ribeira, que é o noso principal patrocinador e aportador. A resposta da xente foi moi positiva un ano máis e unha vintena de xogadores participaron neste campeonato de fútbolei. De Brasil, de Vigo, de Tenerife, de Palmeira, da Puebla, de Ribeira, de Argentina, hasta ven un angoleño. E moi ben, somos 20 participantes, 10 parexas, fixemos torneo con 2 grupos, xogando todos contra todos, hasta chegar ás semifinales, e agora vamos a empezar a final. Final na que se coroaron como campións Néstor de Tenerife e o vigués Alberto Escolano. Todas as parellas estaban formadas por un xogador con experiencia e outro que se inicia nesta disciplina. E como colofón final, houbo O churrasco é un aliciente máis porque hai xente que se desplaza, entonces os horarios nos que nos metemos, pois hai que ofrecer algo á xente. Entonces, como en agradecimento, pois ofrecemos eso e que se repita moitas veces máis. Unha proba que cumpriu a súa cuarta edición e que ano a ano está a atraer a máis interesados no fútbolei. O ano que ven todos os patrocinadores repetirán, está Licores Contos, está Bar Alejandro, de Palmeira, moi felices, moi contentos. Campeonato que tamén se pode desenvolver grazas ao apoio do Fútbolei Vigo.